carpeta compartida que teñamos no servidor de Samba podemos xestionar uns permisos de acceso a través dunha lista de control de acceso no que podremos indicar que usuarios e que grupos van a poder acceder a esta carpeta e van a poder ler ou escribir sobre ela. Hai que ter en conta que, como sempre pasa cando falamos de recursos compartidos, os permisos que establezcamos en Samba serán permisos a maiores sobre os permisos que teña a propia carpeta local no equipo. É dicir, para que un usuario poida acceder a unha carpeta a través de Samba ten que ter permiso dentro da lista de control de acceso de Samba e ademais ter permiso de acceso nos permisos propios da carpeta de Linux. Por exemplo, neste caso, a carpeta común, vemos que de solo lectura para todos os usuarios, por lo tanto ninguén vai a poder escribir sobre ela. Se facemos clic sobre esta carpeta compartida, vemos unha opción de control de seguridade e acceso. Aquí podemos xestionar todo referente aos permisos desta carpeta. En primeiro lugar, vemos que podemos indicar se a carpeta se comporte como solo lectura ou non. Neste caso, imos dicir que sí se vai a poder escribir nesta carpeta. Podemos indicar que só se poida acceder a esta carpeta desde certas máquinas e podemos indicar cales son os usuarios e grupos válidos para poder acceder a esta carpeta, da mesma forma que podemos indicar certos usuarios ou grupos que poden acceder a esta carpeta pero só para lectura ou ben para lectura e escritura. Neste caso, só imos cambiar a opción de poder escribir e co botón de salvar guardamos estes cambios.